Bo día. Ti crees que é xeito de presentarte ao teu centro de traballo? Vivo arriba, Marco. Pois igual xa é hora de que busques outro sitio. Igual. Bo día. Bo día. Bo día. Que tal se te vistes? Parecerías máis profesional. Estilo casual, mamá. É o que se leva agora. Esa familia parece decidida a quitarme todo o que me importa. Non o van conseguir. Por iso estou eu aquí. Sí, pois estalo facendo de carallo. Fago máis que ti, iso seguro. Sí, ás veces de máis. Creo que a folga de vendimadores foi culpa túa, non? Fixen o que pensaba que sería mellor para a adega. Sei non, pero non funcionou. Así que agora vémonos obrigados a tomar medidas Non desesperadas. me podo creer que te rendas. Gústenos ou non, Emilio ten carisma. Os xornaleiros respétano. Xusto. A él. A quen teñen que respetar é a tua nai. Emilio é un activo. Deberíamos usar o noso beneficio. Deberíamolo. Dende cando opinas ti aquí? Dende que teño parte das accións desta empresa como herdeiro da miña nai. Ponme vestir. Gustaron os teus deseños. Vindo de ti é todo un cumprido. Pois non te afagas a eles. És tío que non me gusta. Xa me parecía moito. De veras queres ser parte da adega? Pensei que xa o era. Antes tes que demostrar que che importa. Moi ben. Que estás pensando exactamente? Pareceu-vos mellor enviar o teu fillo. Moi ben. Que descubriches? Contratei a alguén que se fixo pasar por xornalista e preguntolles polos motivos da folga. Ao principio os xornaleiros apegáronse á versión oficial, non se fiaban. Así que conseguiu gañar a confianza dun deles. En canto ese falou, os outros foron detrás. E quen falou? Iso é o de menos. O importante é o que contou. Paulo apertou os xornaleiros para que non desconvocasen a folga. Tampouco nos precipitemos, non? O mellor ese xornalista malinterpretou o que dixeron eses tipos. Marcos foron moi claros. O mellor será aclaralo directamente con Paulo. Xa falou eu con el. Non. Alberto empezou isto. Ele é o máis indicado para rematalo. Non podería estar máis de acordo. Pois xa somos 3 contra 1.